Outras comunidades autónomas levan varios anos apoiando o sector, facendo destilacións de crisis, como pode ser Cataluña, Rioxa, Extremadura, ou cosechas en verde. No 24, 7 comunidades fixeron cosecha en verde e gastouse 21 millóns de euros. Chegouse a facer casi 10.000 hectáreas de viñedo en cosecha en verde, por lo cual é unha cantidad moi importante. E neste momento xa se están planteando os arranques voluntarios. Incluso a Comisión Europea, no mes de marzo, a finales do mes de marzo, sacou unhas recomendacións para o sector do viño, onde fala de cosecha en verde, onde fala de arranques para regular o sector, fala de novos produtos, que son buscar a línea de viños desalcoholizados, de viños baixos en alcohol, buscar alargar o tempo das plantacións, impulsar o enoturismo e buscar novos mercados para poder darle salida ao excedente que hai neste momento no sector do viño. Este ano Galicia, despois de que o ano pasado houve os problemas que houve, se acolleu o que se chama a colleita en verde para as uvas tintas de Ribeira Sacra e de Ribeiro. Neste ano hai 19 millóns de euros a nivel nacional, hai 7 comunidades que se acolleron a esta medida, e Galicia vai a dispor de 600.000 euros para esta medida. As fechas claves da cosecha en verde son: antes do 15 de xaneiro a comunidade autónoma solicita acollerse, entre marzo e abril se publican as ordenes de axuda e antes do 30 de abril ten que estar solicitada a axuda de colleita en verde. Antes do 30 de junio se lle comunica ao viticultor se lle foi aprobada ou non lle foi aprobada, e o viticultor ten 15 días, hasta o 15 de julio, para facer esa vendimia en verde. E antes do 30 de julio ten que solicitar o cobro, e cobraría antes do 15 de outubro. A cosecha en verde en Galicia, a orden que se publicou ayer, está publicada desde ayer, e o plazo vai hasta o 25 de abril, é dicir, 15 días, parcelas de máis de 500 metros, só poden ter variedade de tinta, hai que vendimiar por suelo toda a parcela, e un máximo de 10 hectáreas por viticultor. A tramitación ten que ser electrónica, non hai outra maneira de presentalo, e hai dúas cuantías por a que se cobra a cosecha en verde. Unha é a pérdida de renta, que é o valor do produto, que para Galicia, a Xunta de Galicia estableceu en 1,17 euros kilo, e iso multiplicado por rendimento medio das cosechas 21, 22, 23, e se o rendimento é maior á media da denominación de orixe, se aplicará a da denominación de orixe. Iso dá un produto que hai que multiplicar por 0,5. Iso é unha parte da cosecha en verde. A outra parte da cosecha en verde é o valor, o coste de cortalas co suelo. Para Galicia se establecen dous baremos, por un lado 1.500 euros para que non faga a persona física que faga, e 2.499 para quen contrate un traballo externo ou ben o faga con personal asalariado. Isto non hai que multiplicar por 50% e é o que vai a cobrar o viticultor. Para nós esta orden, ten varios problemas. Non foi consensuada, o principal é que se sacan as órdenes sin consensualas co sector, por lo cual se lle ven certas eivas, se ven as eivas importantes. Pouco plazo. Evidentemente, deberían haber publicado a orden moito antes, como fixeron outras comunidades autónomas, como Puse a Rioja, que a publicou o 24 de marzo, Navarra o 10 de marzo, quer dizer, plazo suficiente para que a xente lle dí tempo a tomar decisións, lle dí tempo a falar ca súa adega, e lle dí tempo a facer, tomar a medida de ir a vendimia en verde ou esperar a colleita para ver se hai que lle colle as uvas. Está claramente sesgada hacia o sector industrial, porque valora moito máis que unha bodega corta as uvas po suelo que un viticultor autónomo as corta, por lo cual está moi sesgada hacia o sector industrial, olvidándose dos pequenos viticultores. E no momento que aposta por rendimientos medios, en vez de por rendimientos que tenga a parcela, o que fai é que o produtor pequeno que tenga as parcelas con maiores rendimientos, queda un pouco fora desta orde. De todas formas, desde Unións Agrarias nos pomos a disposición dos viticultores que queiran tramitar para axudar nestes 15 días para intentar que se solicite o maior número de xente, para que a xente poda cobrar algo para as súas uvas, que non as tiña que meter na bodega ou as tiña que regalar, porque ao final non deixa de ser importante ter un rendimento ao final do ano e evitar así que se podan producir abandonos. Estes días tamén sale outra axuda moi importante para a viticultura,
Agricultura, que é a reestructuración de Villedo, que saliu hoxe, unha axuda que sale todos os anos. Este ano, incomprensiblemente, saliu moi tarde, sale solo con 15 días tamén, o 25 desde mañá se pode solicitar solo hasta o 25 de abril. É unha axuda importante porque é a axuda que ten os viticultores para poder facer os cambios varietales. Poden facer enxertas, poden facer novas plantacións, arranques, poden cambiar a forma de a condución. É moi importante como para sacala só con 15 días. Un pouco, como dixemos na outra, pois é un pouco a Consellería a correr, saca a última hora, co plazo xa encima e non temos casi tempo. Tanto nunha como na outra, desde Unións Agrarias, vamos a pedir que se amplíen os plazos, vamos a pedir que eleven ao máximo, que lle permite ao Real Decreto, que é o 30 de abril, por menos ganar eses 5 días, que non son moitos, pero ganar 5 días, tendo en conta de que se publican nesta semana que ven a Semana Santa, varios días festivos, pois intentar ganar o máximo de días posibles para que a xente, pois, un pouco podia, pois, solicitalas, que naide quede fora por tempo, non? Tamén lle pedimos á Consellería que estas órdenes xa salen cunha dotación presupuestaria, pero que non lle tembla a man se necesitan máis cartos en por cartos encima da mesa para o sector, porque, como dixemos antes, estamos falando dun sector fundamental para Galicia, para moitas comarcas de Galicia, non nos podemos olvidar dele. Desde Unións Agrarias o dixemos o ano pasado, o seguimos dicindo este ano, é dicir, non cambiamos o noso discurso. Queremos colaborar, queremos traballar a Consellería, queremos que convoquen a mesa do Miño, que convoquen ao sector, e aí onde temos que estar todos para discutir as normas que se publiquen,